son dúas pezas unidas que para min é do máis fermoso que temos no noso patrimonio musical. É a marcha procesional do Bereixo e a Alborada Antiga de Ourense, e nos englobámoslo, hai un que lle gusta de Bereixo, ves? E nos englobámoslo cun nome xenérico para facerlle a nosa particular homenaxe aos que eu considero que son os meus padriños musicais. Para todos vos, para Milladoiro.